A Orquestra Sons actuará o 6 de xullo polo primeiro aniversario do Auditorio Municipal. A agrupación local contará con máis de 30 músicos no escenario e varias colaboracións especiais. O Auditorio Municipal de Ribeira conmemorará o seu primeiro aniversario con xente da casa. A Orquestra Sons, nada na propia vila, actuará o 6 de xullo para celebrar o primeiro ano de vida. Unha celebración para que o Concello pensou rapidamente neste grupo polo gran nome que teñen e por ser naturais de Ribeira. Facendo un concerto importante dunha entidade local moi profesional como é a Orquestra Sons. Teño aquí comigo a Xandre Millet, o director da orquestra, e a varias das súas integrantes, e estamos aquí para anunciar que o 6 de xullo vai haber un concerto no novo auditorio deles. Vai a ser ás 8 da tarde e as entradas, como sempre, teredelas a disposición tanto na OAC do Concello como nas plataformas digitais. Eu teño que agradecerlles que fagan esta proposta. É certo que ao longo do ano pensamos en diferentes opcións para facer algo no novo auditorio. Eu tiña moitas ganas de que estiveran ali. De feito, incluso cando o ano pasado falábamos da inauguración, era unha posible, un posible repertorio que eles... A Orquestra Sons interpretará o seu concerto Dende as Raíces, un proxecto no que afondan na identidade galega a través da música e que apostan pola innovación sen perder a esencia. A actuación divídase en dúas partes. O concerto divídese en dúas partes ben diferenciadas. Na primeira parte faremos unha viaxe musical polas cancións máis importantes e máis fermosas da música galega, como poden ser Camariñas, Negra Sombra, etc. E, ademais, destacaremos tamén a importancia dos artistas que marcaron tamén un antes e un despois na música galega, como foron os Tamara, Andrés do Barro, etc. Despois, que podo dicir máis? Os músicos, que me olvidei. Vale, na orquesta nesta ocasión contaremos con 30 músicos no escenario, algúns deles chegados desde outros sitios da Península Ibérica, ademais de varias colaboracións diferentes, como é a de Gemma Román, como vocalista. O 2025 é ademais un ano especial en Sons. Xandre Millet, o seu xoven director, cumpre 10 anos ao fronte da orquestra. Celebramos unha década con o noso director ao frente da orquesta, e para iso vamos a interpretar dúas obras novas que son espectaculares, que dá mal que o diga, pero sí que son. O que o tempo non puido borrar, estas non son as novas, perdón. Vamos a tocar o que o tempo non puido borrar e Memorias dunha illa, Sálvora, que son obras de creación propia. Ademais, o que vos quería comentar antes, que vamos a estrear dúas obras novas. Unha delas é Marmurios das Ondas, é unha composición de unha duración media de 20 minutos e retrata 4 estados do mar. Son o Calmeiro, Roleiro, a Maraxe e a Maruxía. Rende homenaxe á xente do mar, como non podía ser de outra maneira sendo da costa como somos. Teño que dicir a nivel personal que, son fan número 1 de Sálvora, de Que o tempo. Dende o Concello animan os veciños de Ribeira a acudir a unha cita imperdible. A todos os conciertos que he asistido, ha sido, como están aquí el presidente y lo puede corroborar, todo un éxito. Recuerdo algún concierto en la iglesia de Ribeira que el aforo estaba abarrotado completamente, no cogía un alfiler. Por lo tanto, como decía aquí antes Begoña, el éxito está asegurado. 10 años, enhorabuena, 10 años son importantes.